Pois rematando pouco a pouco este programa especial, moi a gusto, foi saindo o sol no Concello de Padrón e para nós sigue sendo unha verdadeira ledicia poder facer radio a pé de rúa no Concello de Padrón, un Concello de Padrón que vibra. Estamos nunha zona de moito tránsito durante toda a mañá, veciños que van, que veñen, moitos facendo a compra. Pois supoño que para estes días, mañá domingo, o sorteo da lotería do Nadal, e xa nos metemos pois esas citas, penso que máxicas dentro do Nadal, como é a Noiteboa e o propio día do Nadal, xa para despedir o ano, agardando que a sorte sorría o Concello de Padrón e os nosos ointes no sorteo deste domingo. Imos concluir este programa especial pois co anfitrión, co alcalde do Concello de Padrón, con Anxo Arca. Moi bons días, Anxo. Moi bo día, que tal? Como está? Ben, a verdade que ben, moi ilusionado de que, bueno, xa vedes que Padrón está recobrando o pulso, hai moito movimento, a xente lle gusta pois o que temos preparado para eles, para toda esta programación de Nadal, vedes que o pobo está fermoso, así que eu estou moi contento. Decía a concelleira, e vostede o subrayaba, o Vigo pequeno. Sabemos que Nadal e Vigo vai asociado a un rebumbio, moitos medios, moita decoración, que ao final hai que cumplir coas expectativas. Este ano, penso que os veciños e veciñas están agradecidos por a decoración que ten o municipio, non? Sí, mira, a noso que nos chega é moi positivo, non? Eu creo que todos os padroneses e as padronesas teñen conciencia de que Padrón é un gran pobo, que ten unha gran historia, que ten un casco histórico moi fermoso, e por tanto creo que isto se realza con este proxecto expositivo que temos en varias prazas, con todas as composicións que temos de Nadal, e que isto ten un retorno tamén, non hai que esquecelo, para toda a hostalería e o comercio local, que é o que pretendemos tamén, non? Estamos nunha zona, alcalde, de moito tránsito, temos unha visibilidade e demais, moitísima xente facendo a compra aquí, que do que se trata. Claro, esta é a cuestión, non? Darlle unha oportunidade ao noso comercio local e á nosa hostelería, que a xente compre en Padrón, que a xente visite Padrón e que sepa que este é un gran pobo, que os padroneses se sintan orgullosos do seu pobo. E, bueno, nós estivemos en Vigo nesta pasada semana cunha visita que organizou o Concello, nos recibiu Abel Caballero. ¿Sí? E bueno, pues, cada un no seu estilo. Creo que Vigo, evidentemente, e Padrón, pois tamén estamos no panorama do Nadal de Galicia, non? Saben que, creo que todo o mundo sabe xa que Padrón hai que visitalo, que está fermoso e que merece a pena, non? Supoño que Abel Caballero gustará o Nadal, Abel Caballero lle encanta o Nadal. A ver se fai todo o rebumbio que fai e non lle gusta nada. Sí, gusta. Encanta o Nadal, e lle encanta relacionarse coa xente pola rúa e todo o mundo, e o vimos claramente que é difícil incluso ter unha conversa con el na rúa, porque todo o mundo ven a querer sacarse unha foto con el e o felicita polas iniciativas que está tendo de cara ao Nadal, claro. E vostede é navideño? Eu son moi navideño. Sí? Sí. Pero de xersei de Nadal, o ripilis sí, todas estas cousas. Vou che contar. Onte tivemos os pinchos de persoal, non? É verdade, Entón, sí. tivemos esta pequena festa de persoal no que facemos o recoñecemento ao traballo de todas as traballadoras e traballadores municipais, e eu pensaba precisamente que todo o mundo iba a vir pues, impregnado deste espírito navideño para a ocasión, e ao final pues, creo que estábamos tres: o alcalde co seu xersei navideño e dúas traballadoras máis, pero o resto aí, bueno, temos que mellorar aí un pouco. Bueno, hai que mellorarlo de cara ao ano que ven, pero Sí, bueno. penso O sea, que é navideño, gusta allí. Moi navideño, me ven ademais de familia. Sempre vivimos estas datas con moita ilusión. Que pasa? Que claro, van pasando os anos, pois as persoas máis maiores pois se van indo e tal, e entón a familia miña pois se foi reducindo e somos pouquiños agora, non? Pero aínda así sempre un bon momento para pasalo en familia, e bueno, a mí me causa moita ledicia, verdade? Xa que estamos por aí, platos que non pode faltar nun Nadal na casa de Anxo Arca. Mira, bacallao me están dicindo, marisco, bueno. Depende moito de miña nai, que é moi boa cociñeira e sempre inventa algunha cousa nova, pero normalmente pois están as vieiras, me parece, sempre o asocio moito o Nadal, e aparte miña boa as facía moi ben tamén. Pero que claro, moitas veces tomo as vieiras, tomo os langostinos e xa non paso dele, pero bueno. Non pasa dos langostinos?
Bueno, porque, a ver, xa chegas, tomas un viño antes... Eso é verdade, entonces, eso é claro, verdade, xa chegas eso un é pouco cheo. Entonces, Eso pero bueno... O sea, falla ronda de antes, sí. Sí, sempre baixo por aquí, vamos a un par de locales, tomamos un par de viños. Que é moi de Padrón eso, bueno, moi de moitos sitios, pero en Padrón tamén. Sí, os padroneses e padronesas tendemos a chegar xa in extremis para sentarnos na mesa, non? É verdade. Pero ben, o sea, despois na miña casa pois sempre houve polo, por exemplo. Me gusta moito, non sempre chego, pero sempre me levo os tuppers. E o día seguinte... E cocinillas, o alcalde de Padrón? Gustalle... Sí, me gusta. Sí? Non teño moito tempo, me gusta cociñar, que pasa que agora a xenda non me dá moito. Invirto máis tempo cociñando pola noite para cenar. E sí, sempre me gustou moito. Me gusta moito a cociña italiana, entón tiro moito tamén por aí. Fago moita pasta e tal, pero bueno, esas son cousas de ir superando o pasado universitario tan pobre no que ten que ver co comer e madurar un pouquiño máis e coller un pouco máis de bagaxe cocinando. Un dos momentos clave do Nadal, aqueles que teñen cativos, pero penso que é importante, a chegada das súas majestades de Oriente, os Reis Magos Melchor, Gaspar e Baltasar, con permiso do apalpador, do Papá Noel e demais. Lembra vostede algún agasallo especial que os Reis Magos cumpriran ou sorprenderan e que lle emociona incluso lembrar? Eu recordo... Vaya pregunta me faz tamén. É moi gracioso. Cando me regalaron o cocodrilo sacamuelas, que me dou un cocodrilo susto. Sacamuela? Era un xogo isto. Sí, había que ir quitando os dentes, entón, pues, nunha desas pechaba a boca o cocodrilo e empezaba a correr. Sí. E eu creo que me deu o susto da miña vida, casi me dá un infarto, e eu teño, recordo como se fora onte, eu tería, pues, non sei, 5 anos ou así, non? Pero bueno, quizás despois outra cousa que recordo moito é o meu primeiro ordenador, claro, a chegada dunha tecnoloxía que Eso foron os Reis Magos? O que trouxe o ordenador? Sí. Toma, Ese estivo ben, tamén. Ou a PlayStation, claro, eu son da xeración da primeira PlayStation, da Game Boy, claro, son millennials. Claro. Cando ahora vexo, non sei cantos se cumpriron, non sei cantos anos, 20 anos da PlayStation ou algo así, me recorda que son vello, punto número 1. E segundo, me trae unha nostalgia tremenda, non? Falábamos coa concelleira, con Chus Campos, detallou toda a programación que ten Padrón neste Nadal, con Papá Noel, que estamos precisamente invadindo un pouco o seu espazo protagonista, e tamén os Reis Magos, unha programación do Nadal máis alá da decoración que falamos, alcalde, que é fundamental. Durante todo o ano vemos que o municipio está cheo de cultura, pero no Nadal tamén, non? Onde as familias están máis unidas que nunca, non? Nós temos unha programación cultural anual moi completa, de grande calidade e moi diversa. Agora polo Nadal, pois claro, entre a banda de música, as corais polifónicas e as outras que son como máis específicas, as visitas, por suposto, dos Reis no día da cabalgata, Papá Noel, que tamén visitou as escolas. Claro, isto vai completando toda a oferta que temos para estas datas, non? Certo que tivemos que mover algunhas cousiñas que as tiñamos pensadas para o primeiro día que acendíamos o alumeado e que é o diluvio universal. Entón, pois hoxe mesmo volvemos a ter unha proxección que é fantástica, ademais, dura uns 10 minutos sobre a fachada do convento do Carme. Temos un espectáculo aéreo que creo que vai a ser con as acrobacias pois moi espectaculares, creo que hasta 15 metros de altura, que vai ser aquí en Fondo de Vila. Por tanto, en fin, ainda nos queda todo o Nadal por diante, no que vai haber pois oferta de entretemento para toda a familia, non? Porque tamén queremos potenciar eso precisamente, que os nenos, que as súas familias poidan desfrutar xuntos destas datas, non? Sabemos que un ano e medio, pois co tempo que ten a administración local e demais, pois é pouquísimo tempo, pero se fixeron cousas que outro día lembrou que queremos poñer en valor. Que balance fais deste primeiro ano e medio de legislatura e tamén pechando 2024 do ano en si mesmo? Claro, para min é moi positivo e estou gratamente sorprendido. Eu era algo que me esperaba, porque todas as traballadoras e traballadores municipais están moi implicados, creo que se sinten valorados e eu, dende logo, non perdo ningunha ocasión para manifestar que todo o corpus de profesionais do Concello poñen todo da súa parte. Van hasta arriba de horas, pero se implican moitísimo, teñen iniciativa e, por tanto, todo o que vemos que vai avanzando
pois en grande medida pois gracias a eles que son os que poñen en práctica ese traballo. É algo que lle recordei tamén onte e o agradecín enormemente pois nesta festa de persoal que fixemos, non? Pero claro, eu como alcalde sempre quere facer o máximo posible no menor tempo, non? Entón sempre teño a impresión de que vou máis lento do que me gustaría, pero ainda así é innegable que houve melloras que son moi notables. Pois claro, o parque da área da confluencia do río Sareulla, o que nos aquí chamamos a desembocadura, esa área mellorou moitísimo. Podes ver continuamente xente compartindo fotos en redes sociais con esa nova estructura, con ese novo elemento que instalamos ali. Está limpio, ten un bo mantemento, repuxemos todas as fontes. É un sitio desde o punto de vista do patrimonio natural moi fermoso e que está tendo unha boa dimensión. Temos a reforma da Praza de Fondo de Vila, a Biblioteca Pública Municipal que está aquí frente a nós, se cambiaron todas as carpinterías, se lle iluminou a fachada mellor, se limpou o tellado, se puxeron os canalóns. Prefiro, temos o proxecto da Praza de Abastos, isto xa a futuro, que vai a ser innovadora porque vai a ter a oficina de turismo dentro, ¿no? Incorporada, algo do que falamos outro día xa, a Escola Infantil Municipal, que xa ten ese 50% de financiación e, por tanto, non vai a ser tan lesiva para os fondos do Concello. Quero dicir, Padrón é un pobo en marcha, creo que eso percibe toda a cidadanía. Creo que hubo un cambio moi importante do Padrón vido a menos, o Padrón triste que tiñamos hai un ano e medio e que agora, pois, pouco a pouco está collendo o pulso e a xente está vendo como se revitaliza toda a vida aquí en Padrón. Mais o facemos da man da colaboración pública-privada para moitas iniciativas, como, por exemplo, o alumeado de Nadal, non? As empresas tamén teñen interés, teñen amor por este pobo e o manifestan pois tamén con este tipo de colaboracións. Hai empresas de toda índole, pymes e demais, pero hai grandes empresas no Concello de Padrón. Isto tamén hai que poñerlo en valor e que son solidarias ao final cos veciños e veciñas, non? Neste tipo de accións. Sen dúbida, son empresas, como dis, moi potentes, son grandes multinacionais, algunhas delas, e que sempre responden ben a chamada do Concello. É certo que temos un diálogo continuo e son as propias empresas moitas veces as que nos preguntan, bueno, que podemos facer, etcétera, non? Nós temos un paro moi baixo en Padrón, realmente. Temos, creo, se non recordo mal, 314 parados e iso representa en torno ao 4% ou algo menos do 4% da poboación de Padrón. Estos son bons datos. Sí. E isto, pois, creo que tamén é algo que nos permite, agora que acollemos a estes 65 migrantes que chegaron... Xa chegaron, alcalde? Sí, iba yo a preguntar. O pasado martes. Sí. Isto fai que aquí sexa un punto, creo que axeitado para poder facer este proceso de integración e de darlle unha oportunidade. É certo que nos contactan empresas e tamén a ONG Rescate que nos está xestionando. Dice, bueno, e cando van a poder traballar? E porque para o sector do mar, para o sector gandeiro, para o sector agrario, algunha empresa me chegou a preguntar cando iban a ter carné de camión, porque claro, é algo que lles apremia, non? Afortunadamente en Padrón, a nivel de emprego estamos ben e creo que podemos mostrar esta cara máis solidaria e tamén pois devolver un pouco ese favor histórico que temos os galegos e as galegas. Padroneses o sabemos ben. Pois en máis longe, a estatua de Rosalía do Espolón foi donada precisamente polos galegos que estaban emigrados no Uruguai, non? Sabemos o que supón iso e temos a oportunidade agora tamén de darlle unha boa acollida a estes rapaces. Cantos son, alcalde, dixo? 65. De entre 20 e 25 anos, por tanto, con toda a vida por diante e con moita ilusión por poder ter un traballo e poder superar esa situación da que veñen fuxindo, que maioritariamente é da guerra en Mali, e poder darlle unha oportunidade tamén á súa familia, non? Eu creo que Padrón demostra en moitas ocasións o seu espírito solidario. Vimos cando recollemos todos os alimentos e outros os útiles para axudar aos valencianos co tema da Dana, o vimos co programa de acollida dos nenos saharauis e, por tanto, creo que está fora de toda dúbida que os padroneses e as padronesas responden ben a este tipo de situación. Sen dúbida, antes de sentarse aquí con nós, pois recentemente acaba de manter unha conversa, unha reunión coa conselleira de Medio Ambiente, con Ángeles Vázquez. Cal foi o motivo, alcalde? Pois para ver, temos un convenio, o Concello de Padrón e a Consellería de Medio Ambiente asinaron un convenio para a xestión das zonas inundables e para algunhas actuacións en puntos sensibles no ano 2021. Certamente desde o ano e ten un orzamento de 3 millóns de euros, o sea que é importante, e desde 2021 pois non se avanzara nada a ese respecto, non había
bueno, pois uns títulos, uns proxectos, pero non se afondara moito nisso. Entón, a verdade, debo decir que esa reunión era necesaria e se mantivo nun tono de cordialidade. Estivemos reunidos a Concelleira de Medio Ambiente de Padrón, Ana Castro, a Conselleira de Medio Ambiente e o Director de Augas de Galicia, un tono absolutamente cordial. Estamos de acordo en que hai que afrontar os retos do futuro e que, por tanto, Padrón como zona inundable é algo que non pode perder de vista, así que o que acordamos é a primeira reunión de traballo para afondar na posta en práctica das actuacións deste convenio. Reactivalo, non? De algún xeito. Imos a ter a primeira reunión, creo que o día é o venres 10 de xaneiro, pode ser un venres, non? Bueno, o venres inmediatamente despois de Reis. Despois de Reis. Porque é algo que creo que a todos nos apremia, entón a mí me alegra moito que e é algo que espera a cidadanía, non? Que entre distintas administracións, ademais de distinto signo político, sexamos capaces de poñer por diante o que importa. Sen dúbida, claro. Entón, E máis un tema como este, non? Claro, nós temos aquí, bueno, cando foi do Kirk, pois se inundaron zonas de Vigo, na parroquia de Cruces, pois en Pazos tamén, en Extramundi, e por tanto, é algo que temos que ter sempre, temos que estar cun ollo posto no tempo e en estas cuestións, non? En Padrón sabemos o que son as inundacións e, por tanto, bueno, creo que vai haber un bo avance nesa materia. 2025, Fitur, un dos pasos a nivel turístico. Vai este ano a Fitur? Sí, este ano vai? Este ano vou. Vale. Este ano, porque ademais é moi significativo. Somos o primeiro pobo máxico da provincia da Coruña, temos a Q de calidade, a S de sostenibilidade da Oficina de Turismo e, por tanto, claro, son avances en materia turística moi importantes e isto temos que facelo saber nunha feira tan importante como é Fitur. Entón, esta vez sí que me tocará ir, eu o fago pois tamén con ilusión e, bueno, de boa gana, porque ao final levar o nome do teu concello e expoñer o mellor que ten que ofrecer o teu concello, pois sempre é unha honra, non? Así que ali estaremos, acompañado tamén da Concelleira de Turismo e Festeixos, Sus Campos, que vai por aquí, e tamén do noso técnico de turismo, Alberto Rey, que está facendo un gran traballo en esta materia en Padrón. Ten moita lotaría para mañá, domingo? Sí, bastante, eu creo que nunca tuve tanta, Sí? A verdade que bastante canta, máis menos, sí. Debo ter 11 ou 12 décimos, non son todos andamos por aí, algúns están ao 50%, con miña nai, con amigos, con tal, pero, bueno, a ver que toque. Temos ter unha fixación con algún número, terminación? Non. Eu teño unha mentalidade moi científica, entón non ese fai que non teño ningún fetiche aí, non. A verdade que non. Antes de que felicite, se quere, aproveitando os micrófonos desta casa, os veciños e veciñas de Padrón, algún desexo, evidentemente a saúde o primeiro, pero algún desexo como alcalde de que se faga posible neste vindeiro ano que está a piques de comenzar? A ver, a nivel xeral, o meu desexo é que Padrón continúe nunha senda de progreso e de avance e que o pobo se revitalice. Temos unha problemática que é común a outros moitos concellos, que é a cuestión da vivenda, non? Creo que iso é algo que hai que... O sea, que vamos a intentar remar na dirección correcta para poder resolvelo canto antes, non? Pero, bueno, proxectos concretos temos moitos, como xa dixen, pois... Sí, todos os mencionados antes, sí. Pero vivenda prioridade, non? Claro, eso, sen dúbida, porque, claro, ninguén entende moi ben que Padrón, coa dimensión empresarial que ten, sexa tan difícil conseguir unha vivenda aquí, pero creo que é algo endémico, non? Que, desgraciadamente, é algo que se enfrentan cidades e tamén povos como Padrón. Pero, bueno, en fin, hai moitos retos por diante. Despois, non sei, a este respecto, creo que hoxe se dou un paso tamén moi positivo que estaba escoitando na radio, que é a reducción da xornada laboral. A nivel xeral, isto é importante para todas as traballadoras e todos os traballadores, e aquí, que somos un pobo pois, eminentemente industrial e que o peso da empresa privada é realmente elevado, pois creo que iso vai a redundar tamén pois, nunha situación de felicidade, de mellora da calidade de vida das persoas, non? Entón eu o que quero ver é o meu pobo feliz, que, o sea, a ciudadanía do meu pobo que teña oportunidades laborais, que teña unha vivenda digna e que teña pois unhas instalacións públicas decentes, que, en fin, que o pobo progrese como no sentido que todo o mundo quere, non? Pois, alcalde, unha mensaxe, se lle apetece,
concretamente os veciños e veciñas de Padrón que poden estar escoitando este programa ou que poden estar vendo o vídeo nos canles de YouTube e de Facebook, unha mensaxe, o que lle apeteza trasladarlle. A mí sempre me din que fago cando fago unha felicitación de Nadal, unha felicitación en xeral, sempre me dicen que fago felicitacións tristes. Sí, por qué? Porque eu sempre incido en que, claro, son como moi realistas, ¿no? Entonces sempre digo, bueno, sei que se van a presentar problemas, pero polo menos que teñamos a habilidade, ou que teñamos o apoio necesario para poder afrontalos, e eu eso yo desexo a todo o mundo. Eu espero que o ano 2025 veña ben, sexa positivo, tanto no persoal como no profesional para todas as padronesas e os padroneses, pero eso, que se hai algún problema, porque na vida sempre van aparecendo problemas, sexamos capaces de afrontalo o mellor posible, e senón que sempre teñamos alguén que nos poida botar unha man. Polo demais, que sepan que o goberno de Padrón traballa a pleno rendimento, que lle botamos todos moitas horas, que os traballadores e as traballadoras municipais fan todo o posible porque Padrón vai a máis. Entón, nos temos ese compromiso e espero que pouco a pouco se vaya vendo que este pobo ten moito futuro por diante, así que desfruten cas súas familias, cas súas amizades e que sexan moi felices nestas datas. Que lle pide os Reis Magos un alcalde millennial que se sorprendeu co cocodrilo sacamuelas e demais? Pois mira, verás, o ano pasado me trouxeron a Play 5, entón non teño moito que pedir, a verdade que... É a última, a Play 5 non hai 6, non? Bueno, parece sair a próxima Nintendo Switch. Ah, vale, bueno, aí está. Non estou moi posto nese tema, pero... Bueno, se queredes ter un... Vamos, que os Reis Magos xa cumpriron o ano pasado por o ano pasado e por este. Cumpriron, bueno, a ver, sempre hai. Eu agora o que pediría é un pouco de tempo libre para poder disfrutar do que me regalaron o ano pasado. Pero bueno, sendo alcalde, difícil. Cal é o seu xogo da Play 5 favorito? Da Play 5, que ten poucos. Sí? Sí, en verdade sigo xogando a Play 4, eu son moi de Battlefield 1, a Primeira Guerra Mundial. Eso que matar, historia bélica. É un shooter da Primeira Guerra Mundial e, bueno, eu que son historiador. Sí. Os historiadores sí que temos algún persoaxe ou algunha época fetiche, con algunha preferencia. Entón, pois a min, esa época e sobre todo ese gran conflicto que foi a Gran Guerra sempre me atraeu moito, e entón pois ese xogo me resulta pois moi entretenido. Pois a ver se garda uns días para darse o capricho, alcalde. Bueno, ao final ya saco horas de sono, porque non me quedo. Anxo Arca, alcalde do Concello de Padrón, graciñas de verdade por deixar que os micrófonos desta casa estén aquí aposentados hoxe, facendo este programa especial con distintos protagonistas. Moi boas festas, alcalde, moi bo ano. Seguramente que si non antes, en Fitur, ali nos abordaremos, trasladaremos aos nosos seguidores e ointes o traballo do Concello de Padrón en aras do turismo, pois nesa feira de Fitur. Pois a vos tamén vos desexo que o 2025 vos traia moito progreso. Creo que estáis facendo un gran traballo e que Radio Líder pois está posicionando ben no panorama, polo menos a nivel local, ¿no? Así que, nada boa. Graciñas. Anxo Arca, convidado hoxe xa para rematar este programa especial.